Para o Partido Popular van alá máis de 100 días dende que o goberno tripartito, formado por Bloque Nacionalista Galego, PBBI e Partido Socialista, accedeu á alcaldía. Tempo máis que suficiente como para ter avanzado algo na tramitación do futuro parque empresarial de Pedras Vermellas, que promove a Asociación de Empresarios. Segundo a voceira desta formación, Mariola Sampedro, este retraso fará prácticamente imposible poder iniciar as obras antes do verán de 2024. Por esta razón, a Popular anunciou que levará este asunto ao vindeiro pleno, para que o equipo de goberno se poña dunha vez as pilas. Segundo ela, segue sen chegar o informe da Deputación da Coruña e falta tamén a resolución das alegacións á expropiación dos terreos nos que se asentará o futuro polígono, que estando informadas non foron levadas a pleno para a súa aprobación, o que impide darlle viabilidade ao proxecto de urbanización. Sampedro propón declarar tamén esta tramitación como prioritaria, convocando de urxencia unha sesión plenaria para acelerar o seu proceso. Tamén solicita darlle prioridade ao financiamento do proxecto nas contas municipais, empregando todos os recursos dispoñibles, así como aprobar un cronograma de actuacións que permita coñecer as previsións de financiamento e o prazo de licitación das obras.